Ai, que me vou mexar cos nervios. Vou me mexer cos nervios de que vai vir Carmucha, vai vir Carmucha. Só dixeches, muller. Ai, xo dixo Gallos, ten razón. Ben. Ben, pois moi boas noites a todos e a todas. Estamos encantadísimas de estaros aquí no lugar, de verdad que estamos encantadas de emoción. Hoxe estamos, Hoxe é un día fuerte, hoxe. Non contaba con isto nunca, Isto hoxe, Dios mío. Dios mío, ai, Dios mío, non puxemos... Vai quedar Non pos puxemos... anais da historia isto, Dios mío do Que lugar. dixeche unha palabrota? Que? Anal é o mismo que cu. Que non, muller, que non dixen eso, muller. É Dixen. unha maneira de dicir así. Bueno, é o mismo. Ben, bueno, pois eso, que estamos xos encantadas de Estamos estar... moi nerviosos. Puxéchelo no Facebook. Puxino, muller. Puxeches? Claro que puxeches. Ah, bueno, pues acá xa Tamén está. fixeches ti algún comentario, me gusta. Así de... Puxéchelo aí. Ben, bueno, pois estamos encantadas de estar hoxe aquí, non sei se nos conocedes. Somos las cantareras dos dibullos. Puxéchelo no Twinties. Pero 20 non é noso. Ai, non te viño. Nós non temos 20, temos... E no Wintir. No que? Teletubi. No que? No Twitter. Twitter. No, no Twitter non, porque non tuiteamos. Nós non tuiteamos, somos máis de publicar no muro do Facebook. Se tiraras o ordenador ao pozo negro non se perdía nada, malla. Non Bueno. entendo palabras, se afirmo, se afirmo. Ben, bueno, pois iso, que estamos encantadas de estar hoxe aquí. Estamos moi contentas. Estamos encantadas de estar hoxe aquí no lugar, somos as cantareiras de dibullo, ainda non empezamos, Somos tres cantareiras, hoxe sí, ela é Nucha, eu son Mucha e Carmucha. Estás maquillando que lle leva máis tempo que ten moito máis cacho, Iso é verdad. Vale, Iso é verdad. e ven agora. Non Está vos preparada en Quemerín. Non vos preocupedes que están aí maquillando, de verdad, están poniendo que aparte, que bueno, non o querería dicir, non iso, non quería desvelar un segredo, pero é verdad que Carmucha está guapísima, porque claro, fixo uns arregliños, e claro, non eides nin a recoñecer. Non ides coñecelas, como van coñecer? Tías tonta, nunca a viron diante, como van conocer? Non saben quen é, nunca a viron. A mí sí. Entonces, como ti non podes recoñecer a alguén se non o conoces. Bueno, eso... O único que che dija, voy a llevar una flor roja en la pechera. Pasóme a min varias veces. Ben. E din que son igualitos a Brad Pitt y la madre que los parió para tirarlos ao pozo negro tamén. Os do ordenador, o do Twinkies. Os que quedan contigo polo Twinkies. Bueno, Hai moito mentira, bueno, muller. Moita mentira en internet. Bueno, hai de todo, muller, hai de todo, que tampouco non hai queixo. Tamén tes razón. Bueno, pois eso, e nada, e dicirvos que non vai ser hoxe menos, a que hoxe é un día especial, pero bueno, invitarvos a todos a que veñades a... Échate de lerias destas. Oxe que ven Carmucha, non fai falta invitar a todos á Conexa, xa saben que veñan. Porque tanto rollo que a Conexa non a quen lle importa. Vindo Carmucha, a quen lle importa de que lle chaman a Conexa? A ninguén. Ven Carmucha, é o que fai falta que veña. E a Conexa, que máis lle dá a Conexa? Chamaban a mamá a Conexa porque cando dormía de pequena soñaba e dicía tresme la zanahoria, tresme la zanahoria. E xa está. A ver, muller. A ver. Tantos rollos. Pero, muller, Vai vir Carmucha e ti con rollos de Pero Conexa. eu que non entende por que lle das tantas voltas. Porque a mamá lle chaman a Conexa e non o aceptas. Non aceptas porque lle chaman a mamá a Conexa. Sempre andas a darlle voltas. Petes tonta, lojo, hai que acertalo. Eu non acerto, non acerto, non acerto. Non acerto, que é un concurso isto. Cifras e conejas, que é isto? Pero, non se ve. Nin que fuera un concurso. Hai que acertar. Non se ve. Que eu non dixen, por que non o acertas? E dixen, por que non o aceptas? Aceptas. Aceptas. Eu dixen eso. Como me volvas a escupir, rivinto xa cara. A mamá chaman ya con ella porque Que tengas... viñen sin chubasqueiro. Ben. A falar contigo hai que traer o traxe de aguas. Sí. Bueno, pois eu mismo, pois eu que digo, por que non aceptas que a mamá lle chaman a Conexa porque ten as paletas grandes? Ixa é a razón por que lle chaman a mamá a Conexa, non por todo iso que te inventas. E a mí que me cuentas? Ben, bueno, pois nada, e xe dicirvos a todos, bueno, que está Carmucha hoxe aquí, non sei se o dixen xa.
Varias veces. Ti 14 e galloso 29. Pois está guapísima. Bueno, non debería dicilo, pero bueno, e de la ver un pouco cambiada porque, bueno, fixo unha... O que fixo? Bueno, non sei, bueno. A verdade é que eu diño o meu consello, pero bueno, ela fixo o que quicho, non? Pero fixo unha liposucción e O está que, muller? guapísima. Está guapísima. Que? Que? Ti non sabes o que dixeches? Unha liposucción. A quen lle fixo? Unha pitosucción. Pero como que... Pobre rapaz, Dios mío, chupou uno todo para dentro. Doulle a volta, chupo en este Non digas tonterías, muller. Ay, Dios mío, esas... Carmucha, hai que ter cuidado, pero que o chaval ten que estar desesperado. Ese rapaz ten que estar desesperado, Dios mío. Non te acordas aquel outro dali de Gullo Vedra que lle fixo unha liposucción aquel día? Pero, muller... Fixo unha liposucción e o chaval andou unha semana cas sábanas metidas no cu. Bueno, por favor, por favor. Iso non o tiñas por que contar aquí, Dios mío, que é solo pinchalo. Dios mío, emoción, non me acordarme. Non é verdade, non lle fagades caso a miña irmá, que iso non é verdade, Oia que velo, Bueno, que tes? Ben, bueno, eu que dixen? Ven aquí, pasa pa aquí, pa allá. É que me emociono acordarme. Eu tamén. É que o pobre rapaz Bueno, Ela, claro, chupou, meteronlle sellas sábanas. Fixo vacío e meteronlle sellas sábanas. por favor, E despois os amigos prenderonlle luma. Por favor. Iso non o tiñas por que contar aquí. Pa que tes amigos, Dios mío, pa que tes amigos. Pero é o mismo. Como corría o chaval en pelotas pola carretera abaixo. Por favor. O caso que o que te dicía é que lle fixeron unha liposucción, que é unha operación cirúrxica. Where do you belong? Non, é unha operación quirúrxica na que, bueno, aspiranche, fanche unha aspiración de graxa, non? Fanche unha Con que? succión, unha aspiración, unha succión de graxa, e é o que fan nunha liposucción. Con que? Como que con que? Con un tipo de aspirador, así, unha aspiración, fanche aspiración de graxa. Quitan chunto, quieres decir, ¿no? Bueno, non, muller. O que fan é coller, entonces collen e... Pero unto é moi bueno, ¿eh? Pero, muller, pero que collen... Non digas barbadas. Unto é bo par fillor, Bueno, non é verdad. Calle ti, veña. O que fan nunha liposucción é con un aparatiño, collen, vancho metendo así, vanche facendo un Donde, muller? vanche metendo un aparatiño así. Por donde? Bueno, metencho nas pernas onde hai graxa, muller, nas pernas, no abdomen, nas cadeiras, vanche... E vanche facendo así. E vanche quitando a graxa e entón perdes así un pouco de peso. Sí, un aparato unha aspiradora. Bueno, non é unha aspiradora, chamase un liposuccionador. Claro, para cobrar máis por él, ¿no? Claro. Pero bueno, claro, non eu dixenlle a Carmucha, porque dixo... E onde fixo? Onde fixo a Claro, eu liposucción? dixenlle, vaite a unha clínica especializada, porque hai nas que son moi bons. Na Coruña solo. Na muller, aí... Santiago. Tamén hai máis. Hai anos xa cubí, eu compraría que este ano os succionadores. Ponte, Vijo. E todos lados hai deso, muller, non é unha cousa que... Muchidores hai en todos os sitios. Non, muller. Bueno, o caso é que, claro, eu dixen, vaite a unha clínica especializada que, bueno, ali xuro que che atenden moi ben, porque, claro, sempre che fan unha analítica antes e tal. É o que teñen as clínicas veterinarias que traballan moi bien. Ben, entón eu dixen, vaite a unha clínica así de... A cal foi, muller? Bueno, non che vou decir, pero claro, entón, pero ela non me fixo caso. Non me fixo caso porque ela viu unha oferta na peluquería de Ardebullo, na de Jacinta, e claro, foi ali, porque había unha oferta. Pero bueno... Non me contes máis. Que? Por iso vin eu toda a semana tractores con cisternas sacando ali.